congratular, perdón, polo retraso dun comité de dirección. Nos alegramos por ese cambio de criterio, porque creemos que é aceitado, pero, dende logo, o que non é de recibo é que se diga que unhas comunidades sí e outras comunidades non. Polo tanto, se insistirá dende o Goberno da Xunta de Galicia e tamén dende o Parlamento de Galicia a través das iniciativas que faga o noso grupo parlamentario, están nas propostas de resolución, ademais, en que é necesario reabrir o proceso de transferencia de competencias a Galicia, solucionar ese pésimo balance achacable á falla de vontade do Goberno central respecto a Galicia a hora de transferir competencias, e agora que parece ser, aínda que motivado por favorecer a Andalucía, que sí que son viables os mecanismos que nos propusemos hai un ano e que se nos dixo que non, agora que está aberta esa vía, agardamos que ese compromiso que explicitou o presidente do Goberno, o señor Zapatero, hai meses no Senado, dicindo que estaba totalmente aberto a aumentar o autogoberno de Galicia e despois non demostrou en absoluto con feitos que aquela afirmación fora verdade. Esperamos que agora sí lle manifestaremos o Goberno central a través do vicepresidente terceiro de Manuel Chaves que queremos que se reabra ese proceso e que queremos que o trato que se está dando outras comunidades autónomas, dende logo, Galicia o merece como a que máis.